Sí, señor, pues claro que sí. Pues aquí estamos con Luis Buitrón, mozo de 22 anos que ten máis de 50.000 seguidores nas súas redes e que son testemunhos, digamos, do teu talento para a cociña, que hai vídeos que superan xa os 3 millóns de visitas. Boa tarde, Luis. Buenas tardes. Equivocámonos, que é moi alto, Luis. Tiene que estar Duarte aquí. La verdad que sí, está ahí, pero esto amaño eu nun momento. Hoxe imos facer... Vamos a deixar a Marcos. Hoxe imos facer leite fritido, tamén típico destas datas, pero ti como comezaste a cociñar? Pois comecei a cociñar de pequeniño, ca miña boa e a miña nai. Sí, sigue, sin problema. Molesta, xa mellor que sea tan alto como ti, o que? Bueno, un pouco así, xa nada. Entonces, que? Entonces, xa puxo leite, Xa puxo leite aí, porque senón non lle quencía. Que nos fai falta? Que fai falta? Pois para facer o leite fritido é moi sinxelo, simplemente necesitamos leite, maicena, harina refinada de maíz, aromáticos, laranxa, limón e canela. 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 Canela en rama, verdad? Canela en rama. Vamos comezar botando ao leite para que vaya infusionando. Moi ben. Sí? A laranxa. Un truco para retirar o pel da laranxa é co pelador facer zigzag, porque así non levamos o branco que é o que amarga calquer tipo de elaboración que Que faramos. se cartino mañoso. Cala a boca que a ver se o van querer traer él e como compito eu aquí. Vale. Marcos, quedas un pouco tapado. Vale, pois temos o leite, botamos a canela, botamos a reladura da laranxa. Exactamente. Así, máis ou menos está Moi ben. ben. Que máis? Limón. Limón. Fantástico. Aí está. Limón, botas yo todo aí. E iso canto tempo ten que estar aí? Isto ata que consiga un fervor, temos que deixar os aromáticos e logo pasamos a un bol, o colamos e añadimos unha mistura da leite restante con maicena e azúcar. Sí, señor. E que é o que se acaba sacando daqui, do leite frito? Que sale? Calorías. Calorías? Disfrute. Disfrute. Sí, señor. Disfrute. É unha Non receta... leva pan ni nada de eso, verdad? Leva a maicena, que, bueno, o positivo de fritilo con maicena é que queda unha receta sin gluten, entón o pode comer todo o mundo. Teño uns amigos que son de gluten, que non poden comer. Pois que fagan en casa, non poden... Perdón. Teñen que facela en casa, entón. Sí, a ver, aí vai. Entón, agora... Será pouco azúcar, a mellor. Non, que tampouco... que está un pouco fitness. Tampouco te pase, Marcos, que estamos con Luis, que arrasa nas redes sociais con recetas de cociña. Mira, pero bueno, es abogado ou va a ser abogado xa, non? Por agora non son abogado. Teño que facer o máster, pero en proceso. Sí, señor. En proceso. Todo chegará. Estudios e cociña. Moi ben, e aí agora que lle botar máis leite? O leite restante misturamos ca maicena e azúcar. Vale. Con as varillas o mezclamos ben. Pois sabes que eu sigo, non me din conta hasta que os coitei falar. Dime conta cando os coitei. Bueno, porque... Ten aí un de recetas galegas. Ti es moi fan das receitas de cociña. Sí. Claro, porque tú reivindicas algo que está moi ben, que agora a rapazada están todos con chocolate de Dubai e estas cousas, pero ti reivindicas a nosas receitas, a tradición. Claro, a tradición. O chocolate de Dubai está moi rico, pero... Bueno, será unha opinión túa. Será unha opinión túa que o chocolate de Dubai eu comprei nun día e dixen podía quedar no supermercado. Isto foi o que pensei eu. Habrá que facelo algún día en casa. Pois hai que facelo un día na casa. Sí, señor. Pero facemos, entón chamamos de chocolate de Carral. Pois mira. Está perfecto. Aí está. Moi ben, pois seguimos, que temos que probar o leite frito. Que facemos agora? Aquí vou botar isto que xa está infusionado, está a punto de o fervor, entón o colamos para que non caian os aromáticos. Pasamos por aquí. Que ben se ve todo desde aquí arriba, Luis. Aquí sí. Aquí isto é unha maravilla. Unha visual perfecta. Isto é como ter a cámara do que anda aí, que a poñen así dende arriba e velo todo desde arriba. É así todo día a día. Todo o día. Non puedo evitar mirar a xente por encima do ombro. Que barbaridade. Pois moi ben. Vale, nós estamos na tele e temos algo de maxia. En algún momento xa o tenemos preparado, Tenemos preparado. Ti ahora se... Misturamos isto. E chegas aí abaixo. Increíble, E o devolvemos ao cazo, a pota. Aí está. Como dimos en Galiza. Non te preocupes, que isto xa o apaño eu. E agora temos que volver a quentar o leite para que alcance o fervor e se a maicena se active e comence a espesar. A maicena activa cando quenta un pouco, como é? Claro, cando ferve, a maicena actívase, a harina refinada de maíz, e isto comenzase a espesar. É moi importante que non paremos de remover en todo o proceso, porque senón ao mellor péganse no... Perdón, o símil, a mellor é como unha croqueta. Parecido. Pode parecerse un pouco na textura,
Ao bechamel. Ahora, bechamel. Moi ben. Pero- Fixen outro día unha e quedoume como se fose Luis, ten maña na cociña, ten paciencia. paparruchas. Ti na cociña, entón non, non? Sí, pero fixen outro día unha, non sei, a culpa foi miña por seguir unha receta de que non conocía. Hai que Claro. seguir as receitas de Luis. Claro, se foran as de Luis, saldríame ben, ou se fixera as miñas, pois xa está, pero eu sempre por facer unha exotiquicez, unha cousa exótica, croquetas de xamón. Chámame loco, e salíronme... Tiñas que haberos feito de cocido. Sí, vin as túas de cocido, pero que non... Maravilla. Pero fixen as de xamón. É Vale, importante limpiar, verdad? Sí, Sí, que limpo. importante que Vale. aquí E antes... ter un trapo que non esparza. Remexemos, non paramos de remexer e atacando. A que isto alcance unha textura así espesa. Vale. Depende... 5 minutos ou moito pode Vale. levar. Pero 5 minutos a mellor non nos temos, Luis? Claro, entón... Pero temos marcha da Temos tele. o truco. Como? Vais, mira para mí, mira, quero vos dicir unha cousa importante. Na cociña, o importante é que me fagas un zoom. Sí, un plano corto, Un plano non? Para que corto. podamos facer o cambiado. Sí, sí. Aquí. O importante na cociña é o tempo, cariño e facer as cousas con xeito. Entón ti chega un momento que ti lle estás dando voltas e botas as cousas nunha fonte e quitas o plástico para que non pareza que eso e botas todo nunha fonte e quedache así. Verdad, Luis? Exactamente. Exactamente. Que maravilla, un aplauso, Quedaríache para así. a marcha que fixo aquí Luis. Canta eficiente. ¡Guau! Vale, isto sería o que temos que conseguir. Este é o resultado despois de facelo e deixalo reposar na neveira toda a noite. Toda a noite, ten que Toda a estar na noite. neveira toda a noite. Toda a noite, para que así o almidón quede así unha masa firme. Fantástico. Entón, agora o cortaríamos en cadrados De que tamaño? para 2 bocados. Trozos isto de é- 2 Guau, o bocados. sea, fai falta un tenedor, entonces, para comerlas, o... Esto camán. Sí. Tampouco... Bueno, aquí igual podemos ser creativos, non xogar igual a facelas circulares, ou non recomendas isto. Eu non recomendo facer as circulares, ao mellor faz unha desfeita. Vale, moi ben. Ponte o aceite aquí, vamos a dar aquí un pouco de temperatura. Esto como vai? Esto así? Sí, aí. Mételle presión, ¿eh? Así, Ahí está. A tope. Entonces, E ti agora esto, aceite de oliva, ¿verdad? Aceite de oliva. Aquí sempre utilizamos aceite de oliva. Non Moi lle ben. dá sabor. Eu busco que lle dé un pouco de sabor ao aceite de oliva, compaxinar todos os ingredientes. Sí, señor. Entonces, ti quitas así unha cousa desas e despois podemos ir facendo unha, verdad? Sí, agora cando quite aquí... Aí está. Cuidado, Sí. este momento delicado, Sí, Entonces, mentras isto Unha espátula igual, aí ates. é unha espátula, entonces ti eso ahora despois valo rebozar, verdad? claro. Valo rebozar e meter no Aí aceite. ves, trozos de bocado, Oh. entón o pasamos á maicena. Parece tofu, verdad? Sí, Unha cousa así. por a cor e tal, pode parecer. Agardemos que polo sabor saiba un pouco mellor que o tofu. O tofu non sabe a nada. Non sabe nada. E o pasamos ao ovo batido. Ajá. Vale. Ovo da casa, verdad? Da casa, sempre da casa, se pode E ser. vais meter rebozado ou dobre rebozado? No, só rebozado. Só un rebozado. Son un rebozado. Ovos de pitas felices, Ajá. da casa. Que maravilla. Tamén Eso eran as como miñas ves. antes de que viñeran os Isto rapazos. falta un pouco. Falta un pouco. Pero podemos ir rebozando algún Veña, máis. reboza outra e Veña. así fritimos dúas dunha vez. Bueno, Bueno, porque as cociñas de aquí levan o seu tempo. a ti que che dá mellor os postres ou o dulce ou o salado? Os postres son un tema moi delicado. Moi Eu diría delicado, que o salado é máis A fácil. mellor ti sabes que eres cociñeiro. Por que na receta sempre hai como 300 ou 800 gramos de máis de azúcar? É dicir, sempre ti fas unha receita e pon 400 gramos de azúcar e botándolle 100, sabe exactamente Eu, igual. cando pon 400, digo, eu vou botar aquí 500. En serio, non a vai mí ser. é o que non hai unha sola receta que poña e empeceme demasiado. Sempre lle bota a mitad menos. O mellor é sempre botar o que che di a receta, Sí. porque o azúcar, sobre todo nos postres, entra o factor da química con os outros ingredientes, entón se botas de menos, o mellor se fas un biscoito non queda aplastado, é un mazacote. sube. E E non o tú, podes tú que comer. controlas, Luis, mentre esquenta o aceite, para ti cal é a mellor sobremesa que hai en Galicia? Sí. Con sobremesa o postre. Sí. Ai, As filloas sería un... porque son moi versátiles. Sí, señor, fillos. Señor, porque tanto poden estar para o inicio, para o aperitivo, Ah. como poden estar xa para... Tanto valen para o chourizo como para a sobremesa. Sí, señor. Aí vai. Falta un pouco. Está aí, Bah, non dalle, fai dalle. falta... Aí está, estálle dando xa... Aquí pensamos que o aceite este ben quente. Sí.
Así como dicían outro día, 160, 180. Más ou menos. Vale. Este aún non faltaba un pouco Falta para un estar. pouco. Aí está. Que Pero haga é chup-chup. unha boa placa de inducción, que vai rápida. Esta había que tiña que comprar para aquí pro programa, Ah, non é nosa? Non sei. Non, a tiven que traer eu. Trouxeste a ti? Trouxo él, porque esta gustaba a mí, Cociña, non que anda aí nunca foron moi rápidas. No, pero moi ben, moi Eso ben. está moi gústame. ben, Viñeche preparado, Home, claro. Oh, sí, señor. Un tipo preparado. Oye, eu que o que alucino é que ti, abogado, digamos, agora formándote, que che falta facer o máster, das a cociña, non sei quen... Houve alguén que te animou a empezar a subir a receitas nas redes, non? Pois eu sacaba fotos do que facía e, bueno, ensinaba aos meus amigos. E o WhatsApp da familia, para mí o que fixen hoxe. Sí, basicamente. O de cuñados, o de primos. E un día díxome a miña nai, que faz cantas as fotos que sacas? Porque, claro, só os ensinaba. Ese mesmo día decidín, pois, abrir unha conta no Instagram e comezar a subir as fotos. E un día fixen un churrasco cos meus colegas e dixen, vou gravalo. E dai comezou todo, a subir recetas variadas. E un día pensando na casa, dixen, pois me gustaría reivindicar o noso, Sí, señor. o galego. Entón, pois, comecei ca serie das 52 recetas galegas. Pois sí, tamén, Xa as fixeches todas? Están No. todas? Ainda che quedan, non? Ainda estamos polo episodio 8. Bueno, fin de semana Ui, que boa pinta ten eso. iba a facer o leite fritido, Sí, pero como chamáchesme, Sí. pois decidín facer flores. flores. As flores son maravillosas, fixémonos aquí hai pouco. Sí, sí, Que sí. así cunha esa Son cousa como así. orellas. Exactamente. Parecidas na masa, pero a forma de elaboración é diferente, Sí. porque necesitas o... E isto a depois hai estrutura. que escurrilo, non? Para que Hai que non... poñerlo en papel absorbente, porque senón a E que se mellor... come frío ou quente isto? Quente. Quente, sempre quente, É un non é- mellor diría quente, podelo comer frío porque vai estar igual de bo, pero quente está moi Vale. bo. Está ben, está ben. Temos Pois- algunha para quitar? Pues, Quédalle un casi nada esta e pouquiño, así. esas. Non sei se podemos recordar o que leva a... Os ingredientes. Os ingredientes. Os ingredientes, As pois- instruccións, os ingredientes. Están aí, non sei se os podemos ver, os ingredientes, para recordar, 1200 mililitros de leite, Aí está. Faciliño, 200 gramos de azúcar, Vale. 140 gramos de maicena, Ben. isto para a mezcla inicial, e logo ovos e maicena para rebozalo. Vale. E no paso final, para disfrutar delas, o mellor é misturar azúcar e canela en polvo O que estás facendo agora... para darlle o segundo rebozado. O que máis me gusta a mí. Ah, señor, vale, vale. claro. Xa unha vez quentes, rebózalas en azúcar e con canela. Exactamente. Aí está. Vale, pinta. poñémolas primeiro aquí, depois Poñémolo aquí, primeiro rebozamos. vamos a facer isto. Facemos así o truco, verdad? O truco do mendruco. Así, voy dando a volta esta para que seque rápido. Aí está. Outra volta para aquí. Pues como nos vamos poñer hoxe, Madre Que mía. maravilla. Ai, como levamos 2 días, Canto dura a Semana Santa? Dime que dura 3 meses. Ai, ai, É que esta parte é unha receta moi olvidada en Semana Santa. Sempre falase das torradas, e o Sí, é leite certo. frito é moito máis sinxelo de hacer e pode comelo todo o mundo. Aí está. Pois Pues se exacto. vai sen gluten e sen lactosa. Aí Ahí está. está. Vale, Muchas- Marcos e pinche, que se vai rebozando aí todo. Aí, perfectamente. Aí está. Ui, ui, Que pasa, queima, Marcos? Sí. Aí está. Esta paseime ca canela, que olle moita canela en riba, pero esa vai ser para min. Perfecto. Aí está. Fantástico, pues Luis, moitísimas grazas. Eso sí, podemos seguir facendo... Temos convidados, hoxe temos o público que proben un pouco o teu leite fritido. Teñen que comer todos. Claro que sí, un aplauso grande para Luis. Pois sí, Aí señor. ustedes, cociñeiro e ademais divulgando a nosa cultura a través da gastronomía nas redes sociais con moito éxito. Queres un pouco? Vou nas probar. Sí, van a probar? Sí. Que é o tipo sempre comendo.